Ben, os resultados son concluíntes. Díganos, doutora, que din as análises? Sinto comunicarles que non hai ningunha posibilidade de tratamento. Entón, non hai cura para a miña enfermidade? Non hai ningún tratamento que poida frear o deterioro da súa córnea. Pero algo se poderá facer, a medicina ten avanzado moito. Non hai ningunha medicina que poida regenerar os tecidos danados. Por iso, a súa única solución pasa por un trasplante. Por favor, que pasen os señores Pereiras. Dígame, en que podo axudarlles? Verá, miña muller necesita un trasplante de córnea. Está todo explicado neste informe. Sí, comprendo, pero supoño que estarán vostedes ao tanto da nosa política de intercambio. Perdoe, non comprendemos o que quere dicir. Podería explicarnos? Por suposto. A nosa organización xestiona de forma eficaz todo o trasplante de órganos da zona noroeste da península. Temos un cadro médico de calidade contrastada e unha das mellores redes asistenciais do continente. Entón, é justamente o que necesitamos. Cal é o problema? Verán, para poder beneficiarse da nosa xestión, as familias teñen que figurar previamente como doadores de órganos, superando un chequeo médico exhaustivo. Desa forma, pasan a formar parte do noso rexistro de doadores e posibles receptores. Ninguén pode beneficiarse dunha doazón se non figura previamente nos nosos arquivos cunha antigüedade mínima dun ano en calidade de doador. Pero eu non dispoño de tanto tempo. Eu aceptaría converterme en doador, pero debería facerse canto antes. Sinto comunicarlles que iso é imposible. Deberían telo pensado antes. E logo que pensaban? Que nunca ian necesitar de ninguén? Nós nunca o pensamos. Dixéronme que este é un dos mellores centros médicos do país. Non teña dúbida, cabaleiro. Non hai unha clínica mellor que esta. Verdade, Natalia? Of course, my darling. Sou o mellor para os mellores. Señora Pereira, por favor, pasen. Benvidos, queridos amigos. Como lles vai? Verá, doutor, miña muller necesita un trasplante de córnea e nós... Comprendo. Están vostedes nas mellores mans. Entón, poden vostedes facerme un trasplante? Por suposto, miña dona. Non hai ningún problema. En canto acordemos certos pequenos detalles. Pequenos detalles. Sí, déxeme que lles aclaren as nosas tarifas. Para unha intervención deste tipo, partimos dun importe mínimo de 500.000 euros. Imagino que iso non será un problema para vostedes. Pero nós pensamos que o seguro cubría esta operación. Verán, queridos amigos, os servizos que nós ofrecemos non son para todo o mundo. Son, digamos, exclusivos. Só para xente realmente especial, sen probleminhas económicos. Pero como poden poñerlle prezo á saúde? É incrible. Dona Irene Castro, pase, por favor. Boa tarde, nos viñamos por... Sei, non. Aquí mesmo teño os seus datos. Non se imagina, doutora, como podo vivir sen ver. Hai días que non me podo nin levantar da cama. Eu estaría disposto a ser o doador, se pudese dar a vista de novo. Non se preocupen. Afortunadamente, o sistema de saúde pública estuda cada caso segundo a súa gravidade. Aquí non hai privilexios. E poderei recuperar a vista? Será un proceso lento. Non irá recuperando a visión dende a primeira intervención. Vostede só terá que coidarse. Se pudésemos facer algo... Claro que poden. Teñen pensado converterse en doadores. Por suposto, ninguén comprende como a nós a xenerosidade das persoas que doan os seus órganos. É verdade, xa tiñamos que ter tomado esta decisión moito antes. Dar a vista, doar sangue, doar médula, un órgano, é un deber que ninguén pode eludir.